saía xa a propósito desta cidade, así, liberal, libertaria, obreira, e como republicana, e como non galeguista. Bueno, aquí eu creo que está todo iso. Empezando xa pola propia cidade. Este espazo, se vosotros vides de Santiago, pensando na cidade de Santiago, na súa alameda, no seu xardín, pois este ven ser o xardín da cidade. Non lle chamamos nin xardín, bueno, sí, xardín, sí, non lle chamamos alameda, coñecémolo como xardín de Méndez Núñez e popularmente tamén como relleno. Ese nome de relleno fala de que este é un espazo gañado ao mar. A Coruña, o mar petaba hasta aquí, foi espazo gañado ao mar. No meu entender, foi unha cidade deseñada con tempo, durante todo o século XIX. Tirou as murallas, e ao tirar as murallas foronse deseñando espazos. Como vos dicía, aquel que quedou arriba, a cidade alta, a cidade medieval. Logo, esta outra no istmo, que coñecemos como barrio da Pescadería. E logo, máis alá da muralla, que viría a estar onde está hoxe a rúa de Juana de Vega, pois o ensanche, non? Entón, con ese traballo de levantar este espazo tan cariñosamente que foi ocupado polos xardíns, hai unha correspondencia total entre o que está nos xardíns, esta cidade dos vivos, co que despois imos ver no cemiterio de Sen Amaro, cidade dos mortos. As lousas que imos repasar teñen tamén a súa correspondencia en monumentos en todo este xardín. Todos estes homes no século XIX, arquitectos, pensadores en xeral, diseñaron este espazo e fixeron un espazo de memoria, o sea que os monumentos que están aí non son casuais. Aí está Eduardo Pondal, aí está Murguía, aí están, bueno, ir máis lonxe, o máis importante de todos, Curros. Curros ten unha maridaxe total coa cidade. Curros é republicano, Curros é liberal, Curros é galeguista, e foi a cidade quen o defendeu. Desde o primeiro momento, o seu libro Aires da miña terra foi unha persecución inquisitorial. Desde o primeiro momento que apareceron nos escaparates das librerías, a Igrexa mandounos retirar e prácticamente como queimados. Montaronlle o xuizo e foi na cidade da Coruña onde o absolveron. Desde ese momento quedou encantado. Aquí fixéronse homenaxes en vida, fixéronse homenaxes en morte. O enterro de Curros é o enterro máis multitudinario da historia de Galicia. Din as crónicas que asistiron 40.000 persoas, non é nada máis que ver as farolas, o paso do séquito, unha carroza como un rei, non sei onde foron encargar a carroza, pero tirada por cabalos. Toda a cidade está asomada aos balcóns, os nenos suben polas farolas para velo pasar, non? Deronlle a volta por este espazo da Pescadería e creo que hasta houve alguén que dixo, veña, outra volta máis. Había paradas e en cada parada saía alguén polo balcón e botaba un poema ou cantaba unha canción de Curros, non? Isto foi no ano 1908. A mí me parece que isto non é casual, porque estaba no ambiente o republicanismo, o galeguismo, e calquera que fose neno con eses anos quedaría xa impactado para sempre. Eu creo que os das Irmandades da Fala de nenos quedaron abrallados xa de pequeniños con ese tal Curros e todas esas ideas. Vale, para aquí tedes un monumento, é obra de Francisco Asorei. Dicíame Bea que houve ata aí pouco unha exposición en Santiago. En Santiago ten obra, Asorei, o San Francisco, capitéis, en bancos, en prazas, hotéis e tal. Eu creo que solamente por isto xa está enterrado no Pantón de Galegos Ilustres. É unha alegoría de Galicia como un barco. O frente, o capitán Curros. Sostén entre as súas mans o libro. Eu creo que o libro é Aires da miña terra. A lira do poeta. Está inspirado por unha musa que cadra coas características da deusa celta, cos
cos rasgos que se lles atribuían, ¿no? Esos pómulos marcados, esos ollos azuis, ainda que aquí non estean pintados. As beiras vai no acompañando o pobo traballador, por un lado e polo outro. Todo o monumento descansa sobre os símbolos da intolerancia que tanto padeceu. Aí os tedes. Está grabado o seu nome. Creo que a Sorei quise combinar aquí os tres elementos da terra: a pedra, o granito, a auga e mesmo a vegetación. Como a parte do proxecto inicial, as plantas que recorrerían o monumento e que se estenderían incluso pola Alameda. Imos de dar unha voltiña para velo tamén por detrás, porque habería que entender este espazo sin este bodrio, con perdón, que de todas maneiras o Teatro Colón, os coruñeses tamén o queremos, porque aquí houve cousas importantes, pero cando non existía este edificio, nin o que está detrás, sino que todo isto era un paseo, sin límite. Entonces, neste espazo gañado ao mar, neste corazón tan ben diseñado, foi onde quixeron facerlle o monumento a Curros. Se o vemos en perspectiva, no momento da inauguración, no ano 1934, e ata a fin do porto, o monumento, o edificio que máis destaca. Vamos a dar a volta porque lese exento en todas as direccións. Unha cousa que quedou moi desapercibida para os coruñeses. Unha pregunta, quen pagou esta escultura? Este monumento inaugurouse no ano 34, pero desde que morreu Curros, 1908, os coruñeses puxéronse tan tolos con ele, que os coruñeses poñen tolos, pero aquí con razón, aquí con toda razón. Entón, non pararon de xurdir en todas as direccións, asociacións de aquí da Coruña, asociacións de Galicia, asociacións de inmigrantes, por homenaxear a Curros como se debía, ¿no? Entonces, todos empezaron así a sumar vontades. Moito tamén a Academia Galega, intentando coordinar algo, e os emigrantes que estaban alá, ¿no? Por Cuba, Argentina e tal. O caso é que se foron creando unha serie de fondos para ese monumento, ¿no? A cousa tamén tuvo bastante polémica, porque aquí os coruñeses estaban moi... xa existían as Irmandades da Fala, pois do ano 16, entón as Irmandades estaban críticas co proxecto, dicían, ai, non está gustando, a ver a que lle van facer, a ver a que gana. Creouse un concurso público, e ao final, o concurso público acabaron jugando tamén, ao final, a Sorei, non? Para inauguralo, trouxeron ni máis ni menos que o Presidente da República. Desde a Zamora, aquí colocaron un palco, a este Niceto, don Niceto, desde que viña da ría do Pasaxe, o público, aquí a foto da inauguración do monumento é monumental. Así que, de todos eses fondos, e non só o monumento, porque despois ainda sobraron cartos, porque non era solamente o monumento. Aquí na Coruña existe tamén o Colexio Curros Enrique, formaría parte, e houve proxectos para ese Colexio Curros Enrique que vistos en papel son impresionantes, de bonitos que son, non? Que aconteceu? Foron pasando os anos, iban pasando os anos, e non se daba a construir o colexio, logo veu o franquismo, pero nin o franquismo puido parar que se levantase xa. Nese tempo, o Colexio Curros Enrique, aínda que non tuvese a brillantez de moitos dos proxectos debuxados. Así que isto é un cúmulo de montañas. E os galeguistas centrando, coordinando todo. Imos por atrás.